os clúster en general, sábese que é pois, unha agrupación ou unha organización que aglutina empresas de diferente tipo alrededor dun único produto ou sobre todo dun único produto en un territorio determinado. É dicir, aquí estamos falando un territorio Galicia, estamos falando de un produto a auga, estamos falando de innumerables empresas que despois brevemente vos mencionarei que teñen moitísimo que decir neste posible clúster da auga. Elevan a productividade nesas zonas nas que se constituyen, inducen a especialización, potencian e fortalecen a política regional en materia de industria e tecnoloxía, identifican novos espacios, congregan mão de obra, concentran conocimientos, identifican novos espacios para a creación de empresas, estimulan a innovación e acumulan capital social. Ourense é a provincia española con maior número de balnearios, porque en Ourense temos 3 das 10 plantas embotelladoras que antes vos mencionaba de auga envasada, 3 plantas desas están en Ourense, porque en Ourense se celebra Termatalia, porque en Ourense, desde Ourense se fai a revista Termaspa, porque Ourense é a única cidade galega que neste momento ten un plan estratégico termal que vai a marcar o horizonte dos próximos 10 anos, porque en Ourense temos, sobre todo, a principal empresa galega de suministros para instalacións termales como é Subita, porque o Parlamento galego acaba de declarar por unanimidade Ourense capital termal, e porque o campus de Ourense imparte unha destacada formación neste sentido.